O pregón de Victoria Ubiña, mariscadora cambadesa, xo deixaba ben claro. Cambados está de festa. Avísanme que teño que ir para a calzada, que está Ubiña a enfriar. Que aquele o pregón está se liando moito. Imos a brindar por nós, por Logio e por todos. ¡Viva Ubiño! ¡Viva! ¡A calzada! A coñecida como a Laranxa marcou o inicio da 72ª edición da Festa do Albariño de Cambados, fixo dende o balcón da Casa do Concello cun pregón festivo, pero tamén reivindicativo. Non hai mixilla nas pedras, e o mixilou non agarra na corda. Nos lombos do Ulla non hai semente, e na Arnela non medran as ameixas. E a culpa de que é? Da merda que chegou a ría e al justo onde nos queren mandar máis polo río Ulla abaixo. Altri non! Altri non! Tras o pregón, chegou o momento do corte da cinta. As autoridades inauguraron oficialmente unha cita que xa comezara minutos antes no Paseo da Calzada. E ademais esta edición é unha edición especial porque coincide con dúas distincións que son realmente significativas para Cambados, que é que somos Cidade Española del Vino, este ano 2024, e Pueblo Mágico de España. Todo eso fai que esta edición se convierta seguramente na edición con máis afluencia dos últimos anos. O que ven a ratificar que Cambados e o viño albariño están sendo motores da economía e do turismo no noso entorno. Eu quero poñer en valor hoxe o excelentísimo traballo que leva feito a DO Rías Baixas, que son un exemplo a seguir. En especial quero poñer en valor o traballo do sector primario, neste caso, pois de todos os viticultores, que aparte de ser un traballo duro, pois deixan o seu corazón nas súas viñas para obter os mellores produtos, non? E iso é símbolo de calidade, símbolo de Galicia, e así o perciben os que se achegan. A produción vitivinícola, que ten un elemento de creación de emprego e riqueza en toda a comarca e en outras comarcas de Galicia, que evidentemente os gobernos tanto estatal como autonómico están potenciando e que ademais está abrindo vías de internacionalización e de exportación moi importantes. Milleiros de persoas ocupaban xa os espazos libres entre as 42 casetas das adegas que se encargarán de que nos vindeiros 5 días ninguén pase sede en Cambados. Bueno, isto é o que nos participamos e queremos seguir participando. Vimos participando todos os anos e con isto e queremos seguir participando con esta festa. Se hai algo que caracteriza esta cita é a mestura que se dá entre o seu carácter festivo e o aspecto máis promocional para o sector, sen dúbida un escapamento para te que paga a pena aproveitar. Por aquí pasa xente moi diversa e pasa público de toda España e de parte do estranxeiro, non? Entonces, inda que somos moitos e é un carácter moi festivo, moi folgorioso, pois é unha boa ocasión para promocionarse e ver un pouco a amplitude de toda a gama que podemos ofrecerles. É todo interesante, todo importante, porque tamén tenemos que saber que o viño non é solo un produto sofisticado de técnicos, de coñecemento, sino simplemente para coller unha rica empanada, un momento agradable, un día, un sitio tan hermoso como é Cambados, e disfrutar de ese momento. A inauguración de hoxe foi multitudinaria, unha afluencia de público que, de cumprirse as previsións, non fará máis que incrementarse cara a fin de semana.